Boas noites e boas festas, o Grove. Que bonito e que especial é ver nestas datas, como é o Nadal, este auditorio cheo de xente. A verdade é que é increíble. E aparte este ano, un ano como este, que é especial, porque é especial? Porque visto o éxito dos outros anos, este ano a banda decidiu facer dúas funcións, e se na primeira estaba cheo, agora outra vez. O sea, é increíble ver como este concerto se está consolidando e como podemos comprobar que esta banda e esta xente que está hoxe aquí en riba deste escenario nos están achegando unha das cousas que temos no Grove e da que podemos presumir, que é a boa música. Xa sabíamos que se iba a encher este auditorio. O sea, cando saliron as entradas á venta, fixeron e acabáronse os 2 minutos. Este ano é especial porque solo os que estades aquí e os que viñeron na función anterior vades poder disfrutar deste pedazo de concierto. Este ano non temos streaming. Este ano solo os que estades aquí no auditorio, van a ser cerca das 1000 personas, vades poder disfrutar dunha das mellores bandas que hai, que é a banda de música do Grove. Fuerte aplauso para eles, por favor. Este ano tamén é especial porque vamos a poñer o punto e final o 2025 con este maravilloso público e con esta maravillosa banda. E ademais cun montón de artistas invitados que van a pasar por riba deste escenario. E podo vos asegurar que ahora non vou facer spoiler, pero que artistazos, Dios mío. Antes estaba chorando detrás entre bambalinas. Pero antes de presentarvos a eses artistas que van a estar en riba deste escenario, gustaríame resaltar dúas cousas, vale? A primeira é que por tercer ano consecutivo este concerto convértese nunha cita de referencia non só nas Rías Baixas, sino en toda a comarca. E vos podo asegurar que hai xente que ven desde Arabia Saudí para repetir e ver este concerto un ano máis en Nadal. O sea, espectacular. E a xente da nosa contorna que observa este concerto mira cara a nós como un espello no que reflexarse, do que copiar, do que facer ano tras ano, que cando chega o Nadal aeja este concierto aquí no Grove. E iso que quere decir? Que no Grove estamos a facer as cousas ben, estamos a facer moi, moi ben. E se falamos de música, a nosa península, a Península Meca, é unha referencia, porque fai 2 días en riba deste escenario, máis de 75 alumnos fixeron unha audición, un auditorio tamén prácticamente cheo. Fai semana e media, 2 semanas, celebrouse por primeira vez o Festival de Panxoliñas do Grove, con máis de 150 nenos e nenas dos 4 coles do Grove. E hoxe acabamos de descubrilo, vos, que é a primeira vez que estades, este pedazo de banda que temos. Así que mellor maneira que fechar este ano, que poñer o broche do ouro 2025 e mirar con ilusión o 2026 que con un auditorio como o de hoxe, cheo de xente que quere facer unha única cousa, disfrutar de boa música. Arrancamos unha noite, e vos podo asegurar que eu vou de facer 2 funcións, que vai ser máxica. Como todas estas festas que estamos a celebrar, que é o Nadal, ou polo menos para min é unha data especial. E abrimos este concerto, como non podía ser de outra maneira, cun vals vienés de Johann Strauss que se chama Voces de Primavera e que estuvo magistralmente interpretada pola banda de música do Grove. Así que, antes de que continúen, quero aproveitar para presentar a todos os artistas que van a pasar por riba deste escenario. Por un lado, e non me canso de dicilo, imos disfrutar dunha, e vos lo podo asegurar, das mellores voces galegas, e que nós, os do Grove, temos a honra de decir que meca, que é a soprano Rita Dorado. Por outra banda, disfrutaremos, e Carlos decíame, recorda que son alumnos da escola, pero a día de hoxe, despois de verlos, podemos asegurar que, o sea, así, hacia arriba, que son o tenor meco Pablo Lourido e a xoven soprano que xa fixo máis dunha actuación e que xa levou ovacións neste auditorio,
como é Martina Castro. E, por último, presentar, nesta ocasión, xa están ali colocados, a Coral Polifónica de San Martiño do Grove, e despois aparecerán por aquí os alumnos da Escola Municipal de Música do Grove para acompañar, porque no Grove non temos un coro, temos dous. Así que estamos a piques, a nadiña de fechar este 2025 e vámoslo facer da mellor maneira que sabemos. Carlos, dixenche que iba a dicir dúas veces e vou non dicir dúas veces. Me decía, non dixas, pero vou non dicir. Coa mellor banda de música que hai non no Grove, nin na península, nin na contorna, no mundo. A banda de música do Grove! Moi boa noite a todos. Tranquilos, non vou a cantar. Porque non quero, Antes de empezar, gustaríame, igual que no concerto anterior, darvos as gracias a todos e a todas de parte da banda do Grove por unha vez máis responder pois á chamada dun concerto noso. Decío antes, ao final do concerto, vou non dicir agora xa, é increíble
que levo xa máis de 40 anos no mundo da música e non estuve en ningún sitio con unha resposta tal. Algún sitio que se aproximara, pero moi de lexos, igual sí. Pero un sitio como este, onde o público responde sempre tan ben coa banda de música, non sei con outras agrupacións, non teño a suerte de vivilo ou de velo, non? Pero ver a resposta que tendes coa banda de música é increíble. E como decía antes, para min é un gusto traballar con todos eles, porque a verdad, non só a banda de música, sino todos os que colaboran en todos os concertos que facemos, mo poñen moi fácil e me arreglan moitísimo o traballo. Entonces, moitísimas gracias, que sigades así, e a primeira cousa que vamos a pedir é que intentedes disfrutar do concerto. Vale. Igual que os anos anteriores, buscamos un repertorio que intentara nestas datas tocarvos un pouco a fibra, tocarvos un pouco, poñervos as emocións aí a flor de piel, e polo que vimos no concerto anterior penso que o vamos a conseguir. Como vichedes, empezamos con moita forza xa, interpretando primeiro un vals, evidentemente concerto de final de ano, de principio de ano non poden faltar valses, e a segunda peza con esa potencia que ten Carmina Burana con ese O Fortuna de Calorf. Continuamos agora coa primeira das que seguramente vos chame un pouco a atención e vos empece a tocar esa fibra, con Caruso. Caruso é unha peza composta e non é autobiográfica nin quere falar da vida de Caruso, sino que é dedicado ao tenor Caruso por un compositor que se decideu marchar un día e estar vivindo no hotel que viveu Caruso os últimos 21 días da súa vida. E nese tempo que estou vivindo aí, falando cos empleados do hotel e con xente que vivía cerca do hotel, compuxo a canción que ides escoitar. É unha canción feita para home, pero que Rita nos vai facer unha versión que veredes que é espectacular, e na que ides a disfrutar moito e seguramente, ao mellor, algunha lagrimiña empeza a asomar por aí. Caer ainda non. As de caer lágrimas están para máis tarde. Pero algunha xa empezará a asomar por aí. Caruso.
occhi te guardano così vicini e veri, ti fan scordare le parole, sono i pensieri, ti voglio bene assai, ma tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te bene sai. Ti voglio bene assai, ma tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te bene sai. Sentídevos libres de aplaudir, porque vayamos desaparecendo do escenario, se vos apetece aplaudir, aplaudide. Non vos cortedes, gustanos moito. Xa vos dixen que o repertorio iba a intentar tocarvos a fibra, vale? A seguinte peza pois foi todo un éxito de ventas no seu momento, foi para un fin pois solidario. Na década dos 80, no continente africano, pois debido ás sequías, sobre todo en Etiopía, pois morría moita xente de fame, e entonces un tal Michael Jackson e compañía decidiron pois montar unha canción, cantala, gravala todos xuntos, xuntáronse máis de 40 artistas. Na entrada, ese día, gravaron nun día solo, e na entrada da sala onde gravaron había unha frase que poñía: os cegos quedan na porta. É un fin solidario, non personal. Resulta que vendeu máis de 20 millóns de copias no momento, ganou centos de millóns de dólares e conseguiu reunir pois eso, a varios grandes da música dese momento, americanos, e foi gravado pois eso, nunha noite. Como veredes, a interpretación de hoxe do coro da escola vai ser brutal. Si con isto non cae unha lagrimita, sodes de pedra. We are the world.
Ben, vamos a tocar algo un pouco máis alegre. A seguinte peza é para cumplir un pouco o deseo dun componente da banda, dando a matraca casi un ano inteiro. Hai que tocar Tchaikovsky, hai que tocar Tchaikovsky. Pois aí vai Tchaikovsky. Despois vai me berrar, pero é o que hai. Vamos tocar o Vals das Flores, sí, non? Sí. É moi típica de Navidad, ainda que agora ides escoitar un vals, a mellor así solo, pois non vos chama pois eso, a época navideña. Sí que xunto con distintas partes do Cascanueces son pezas moi habituales nos concertos de Nadal. E iso, para cumplir pois o deseo dun componente da banda, Vals de las Flores, de Tchaikovsky. Bueno, que tal vai? Está vos gustando o repertorio ou non? Os que vindes habitualmente, hoxe non hai plan B, hoxe é o que hai. O sea, os que vindes habitualmente sabedes que enseguida sacamos os merengues e esas cosas, pero hoxe non hai. Hoxe como moito roscón de Reyes, como moito. Nada, igual que os dous concertos anteriores, como decía antes, a idea é, pois eso, temas que vos toquen un pouco e que vos fagan incluso reflexionar sobre as cousas que, a pesar de pasar os anos, non cambian. Siga habendo moita fame no mundo, siga habendo moita desigualdade, siga habendo moita xente desafortunada, e con respecto a eso vamos tocar o seguinte tema coa coral, que é Coro de Peregrinos de Tannhäuser, na cal o protagonista desta ópera vai en peregrinación xunto con moitos outros penitentes a Roma. Son todos perdonados menos o protagonista da ópera, o cal volve dicindo pois que mala suerte, que danlle o perdón a todo o mundo menos el. Coro de Peregrinos.
Bueno, recordo, non vou falar do que vamos a tocar con Te Partiró, pero recordo que no verán fixemos un concerto e invitamos, entre outros, a Pablo Lourido a cantar con nós. Entonces, a xente igual colleu medio en broma o que decía que se abrían teléfonos para contratacións, e algún ríase. Hoxe témola aquí. Si os que viñachedes ese concerto vos gustou, hoxe ides a alucinar. Non se dedica profesionalmente a isto, pero ides a ver que vozarrón, que naturalidade e como é capaz de cantar temas de tenor que moitos ao mellor non se atreverían con eles. Con todos vos, con Te Partiró, Pablo Lourido. Sogno all'orizzonte, manca le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una danza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, sulle finestre, mostra tutti il mio cuore che hai acceso. Chiudi dentro me la luce che ha incontrato per strada. Con te partirò, paesi che non ho mai vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, non esistono più, con te io li vivrò. Quando sei lontana sogno all'orizzonte, manca le parole, e io sì lo so che sei con me, tu mia luna, tu sei qui con me, mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me, con te partirò, paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, non esistono più, con te io li vivrò, con te partirò, paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te.
Colleu medo que escapou. Co botado que pa diante os que conocedes, madre mía. Vale, ahora conto-vos, vale? Porque isto que acabades de escoitar, non sei que vos pareceu. Que vos pareceu? Vale. Ahora conto-vos, vale? A vida do músico é un pouco que vos vou contar ahora. Onte ou antes de onte, Carlos? A foto que me mandaches. Antes de onte, a un día, 2 días do concerto, cando empezan a chegar cousas así, sempre un está intranquilo, será algo bo, será algo malo. Fai 2 días, Carlos, ou Viña, mándame unha foto. E unha serie de mensaxes debaixo. Abro a foto e vexo a un tío con mascarilla de oxígeno e os mensajes debaixo é: está con corticoides, non fala, non é capaz de pronunciar palabra. Ese é ese tío que acaba de cantar agora. Vale. Co cal ten moitísimo máis mérito. Fai 2 días non falaba. E evidentemente, os que estamos ao frente dos proxectos igual o sufrimos bastante máis, os que están aí tamén. Evidentemente, entrou así unha cousa como dicindo ala vai. Pero ao final xa bichedes, nin con corticoides, nin con oxígeno, nin con nada. Ten un bozarrón, repito, siguen os teléfonos aí a disposición para quen queira contratar. Vale? Continuamos. Ahora volve a cantar o coro, neste caso, ao mellor o tema que van a cantar non vos sona, porque aquí igual non se fixo tan conocido como en Estados Unidos, pero é parte da banda sonora da película Solo en casa. Tema moi recurrente nas vacacións de Nadal, porque a primeira, ademais, está ambientada no Nadal, cando unha familia se vai e pois deixa un fillo atrás, como quen deixa unha carteira ou un zapato. O sea, quedoume un fillo atrás, non pasa nada. Pois van interpretar a parte máis navideña dese tema, que en Estados Unidos sí que sona bastante a menudo, aquí, pois igual non, algúns seguramente a coñezades, pero eso, parte da banda sonora de Solo en casa. Non hai travesuras, é unha cousa tranquila. Santa
Bueno, continuamos ahora con dúas peciñas cortas, habituales nos concertos de fin de ano ou de ano novo, dependendo do país. Hai sitios onde é moi tradicional o de fin de ano e na maioría, desde fai uns anos para cá, é moi tradicional o de principios de ano, do día 1, día 2. De feito, aquí en Galicia pois, fanse un montón deles entre os días 2 e 3 de xaneiro, fanse un montón. Vamos tocar danza húngara número 5 e unha polca chamada Tristras. A danza húngara número 5 é unha danza de 21 que fixo Brahms para piano a 4 mans, pero que debido ao éxito que colleron, pois fixéronse arreglos tanto para bando como para orquesta. E despois polca, collémolo un pouco polo carácter simpático que ten. De feito, o título Tristras significa cotilleo, algo que non nos gusta nada aos españoles, o cotilleo. Entonces, estas dúas obras son un pouco pois, para cortar un pouquiño estas partes así un pouco máis melancólicas e intentar introducir cousiñas de concertos de ano novo, de fin de ano. ¿Sí? A idea é cada ano que haya máis cousas de concertos de final de ano, a medida que vai subindo pois, o nivel da banda, que os que vindes habitualmente supoño que estaredes de acordo en que cada vez sona mellor e máis grande, e pois, a medida que iso vai medrando, pois, podemos abarcar outras obras que pois, cando empezamos non podíamos. Polo tanto, a continuación, pois, dúas pezas cortas e veredes que dunha dificultad pois, un pouco xa máis grande que do que estamos a tocar habitualmente. Danza húngara número 5 e polca Tristras.
Ben, non sei como estades pasando, pero xa entramos na recta final. Estamos á altura do ano pasado, os que viñechedes non, estamos peor, estamos millor. Escoitei un peor por aí, madre mía. Seguro que peor? Ben, para esta última parte, os temas van ser un pouco máis alegres dentro do que estamos tocando. Tampouco vayades pensar que vamos tocar a morocha, pero sí, van ser un pouco máis alegres. Arrancamos ahora co coro Ronda de Enamorados, donde pois hai unha peleilla de amor, ambientada pois eso na zarzuela de 1910-20 aproximadamente. Continuamos posiblemente co tema máis durillo a nivel patata. Se non chorachedes hasta ahora e non chorades con este, podes decir que sodes duros e duras, que será Boilá, na voz de Martina, e xa por último faremos pois dous temas navideños e o cierre como é de costumbre. O primeiro dos cierres navideños será o tamborilero co coro da Escola de Música, e despois contareivos a historia peculiar do Paseo en Trineo. Vale? Arrancamos con, xa para ir terminando o concerto, espero que de verdade o pasarades ben, espero que disfrutarades e espero que salgades con ganas de que chegue xa o siguiente canto antes. De todas formas, se alguén quere repetir, ás 8:30 temos outro. E se algún ten moitas ganas, eu teño unha entrada regalo eu. Estou falando en serio. Continuamos con Ronda de Enamorados. ¿Dónde estarán nuestros mozos que a la cita no quieren venir? Cuando nunca este sitio faltaron y se desvelaron por estar aquí.
ten presa. Leva mordendo nas uñas desde que empezou o concerto. Se a deixáramos, cantaba 3 veces o tema. Non vou dicir nada. Simplemente escoitade, disfrutade. É só unha cousa que bromeábamos antes, non sei se foi a hora antes da proba de sonido ou onte a noite ao final do ensaio. Gustaríame saber se de pequena tragou un altavoz. Vale? Despois algún familiar que me diga, se de pequena un altavoz, algo así. Vale? Porque co pequena que é, o chorro de sonido que ten, normal non é. Vale? Disfrutadeo. Problemas de directo, cada rompe la tele. Gracias. Eh, 44 anos, logo. É a primeira vez que me rompo
A verdad é que cando tuve a primeira conversación para a posibilidade de vir traballar aquí ao Grove, non me esperaba atopar todo o que estou atopando e ter a suerte de traballar coa cantidad de xente que a maioría deles non viven desto, non se dedican profesionalmente, e é, de verdad, unha pasada o fácil que fan o traballo. Chegar aos ensaios, como dixen antes co tema do atril, levo 44 anos, me parece, tocando. Chegar a un ensaio, moitos dos que están aquí, algúns compañeros que veñen botar unha man, que saben do que falo, chegar aos ensaios e traballar con cantantes, da igual que sean coros maiores, coros de nenos, solistas, é un coñazo, de verdad, porque habitualmente van, perdonad a palabra, a su puta bola. E é moi fácil traballar con esta xente. Xúrovos que só fixemos 2 pruebas con eles. Onte unha e con algúns deles outros días soltos por aí de ensaio. É facilísimo traballar. E axudan moitísimo, sacan moito traballo encima e poñen as cousas tan fáciles que un orgullo traballar con eles. De verdad. E se despois ainda por riba os resultados son os que acabades de ver, como vos dixen onte, para min o traballo acabou onte, eu estou pensando xa no seguinte concerto, os que me empezan a conocer aquí saben que é verdad, eu xa estou nos outros concertos e hoxe viñen a disfrutar, e digo vos que estou facendo como mi niño pequeno. Gracias a todos. Gracias. Moitas gracias. Bueno, imos a rematar xa, quedan 3 temas, xa non vou a cortar máis, vamos facer do tirón, porque ao final non sei se é culpa miña que falo demasiado, non sei se é que se nos foi a man con minutaxe, non sei se é que tamén empezamos un pouquiño tarde, pero se non me equivoco debe ir 1h30 alá xa, así a bote pronto. De verdade, espero que disfrutardes, espero que o pasardes moi ben, espero que marchedes con ganas de máis, e o de antes non é broma. Eu teño unha entrada, se algún quere repetir, se la doy, para las 8:30. Continuamos con Tamborilero. Por favor, adelante.
Ben, dixe que non iba a falar máis, pero é que se non explico o seguinte tema me corroe por dentro. Vamos tocar Paseo en Trineo, que cando escoitedes veredes que é un tema moi navideño, escoitaredes cascabeles por aí, o trotar dun cabalo e todas esas cousas, pero curiosamente foi unha peza que foi creada en verán durante unha ola de calor en Estados Unidos, bueno, non me acordo do sitio, igual, en Estados Unidos. Entón, o compositor, que é de familia nórdica, ante ese calor abrumador que estaba pasando, empezou a pensar nas épocas frías e veu a cabeza a Navidad e creou, pois, nunha ola de calor, a seguinte peza que ides escoitar. Espero que disfrutedes, non falo máis, de verdad, máis que nada porque xa casi acabamos. Entonces, o dito, espero que disfrutardes moito e esperamos vervos nos seguintes concertos. Gracias a todos.
Eu, hoxe, se hai tres funcións que estou a chorar, porque é espectacular. Decía o Víctor antes, que talentazo temos no Grove. É espectacular. Ou sea, as voces, a banda, ou sea, todo é increíble. Eu estou aí detrás e caen máis lágrimas. Estou aquí casi que para salir cun pañuelo. Xa estamos a nada de fechar este concerto. O primeiro pase deste concerto de fin de ano, evidentemente tocan os momentos dos agradecementos. O sea, en primeiro lugar, hai que agradecer ao Concello do Grove por seguir apoiando este tipo de eventos, aos comercios locais como son Copimán, Bambio, Essential Home pola súa colaboración, así que un fuerte aplauso para eles. E agora tamén quero pedir outro aplauso, en serio, o sea, que o que vos digo é de verdade, que estaba aí atrás, o sea, cando cantou Pablo, o sea, dixen, wow, e cando cantou Martina, dixen, wow, e a Rita xa coñecíamos todos, o sea, que vou pedir un fuertísimo aplauso para Martina Castro, Rita Dorado e Pablo Lourido. Pablo, donde temos a Luciano Pavlorotti, que me decía, no decir, Luciano Pavlorotti. Fuerte aplauso para eles tres, pedazo voces temos no Grove. E agora, acompañado por esta banda, porque vai a seguir entrando xente, poñedevos por aquí, porque vai a seguir entrando xente neste escenario, evidentemente, non me quero olvidar, hai que pedir un fuerte aplauso, unha fuerte ovación para o coro da Escola Municipal de Música do Grove. E, como non, pa Coral Polifónica de San Martiño. E agora, sí, agora hai 4 persoas das cuales isto que estamos a disfrutar hoxe aquí, este pedazo de evento, este tercer ano do concerto de fin de ano sin as cales non sería posible absolutamente nada disto. Así que vou empezar por pedir un fuertísimo aplauso para Laura Losada, directora do coro infantil da Escola Municipal de Música do Grove. En segundo lugar, que xa nos acompaña no escenario, a directora da Coral Polifónica de San Martiño, Rita Dorado. Como non, os que sodes asiduos ao auditorio sabedes que para min é especial pedir un fuertísimo aplauso para Carlos Oubiña, director da Escola de Música do Grove. E por último, mira que traballa, en serio, meses, anos, ou sea, non sei o que dicir, porque eu temos a suerte de poder coincidir máis alá do que o auditorio, a Escola de Música, é increíble. O tesón, a confianza e como o público do Grove responde cada vez que fai unha actuación é espectacular. Entonces, quero pedir, neste caso, unha ovación para recoñecer o traballo que fai o director da Banda de Música do Grove, Víctor Fernández. Compañeiro. E ora sí, un concerto de fin de ano non sería un concerto de fin de ano sin a marcha Radetzky, ou sea que fuerte aplauso para a banda que nos van a deleitar co último tema da noite. Boas festas e feliz 2026, veciños e veciñas.